Entre papel e papel, e despois de atender a dúcias de chamadas de teléfono, logramos falar con Marcos Pérez, xerente de Xestión Boiro. O ritmo de traballo nesta xestoría aumentou dun xeito notable dende o inicio da crise do coronavirus, e os seus empregados traballan sen descanso, co fin de dar resposta ás numerosas solicitudes dos seus clientes. Pero cales son as principais consultas estes días? Sobre todo que sería a nivel de consultoría, xa non tanto en realización de nosos servicios normales de asesoría de empresa, sino que neste caso é por tema de consultas para saber si terían ou non terían dereito unhas actividades que non son de forza maior a poder acollerse tanto a ERTES como a algún tipo de axuda, non? A tramitación dos ERTES daquelas empresas que viron paralizada a súa actividade é tamén unha das cuestións máis demandadas, na súa maioría relacionadas con sectores como a hostalería e o comercio, os primeiros que sufriron o peche. Todos eses primeiramente porque eran, se supón que máis sencillos e máis fáciles de xustificar. Agora, nesta outra semana, xa estamos xa con os outros clientes nos cuales as actividades xa non son tan claras e a forza maior xa non entra, digamos, de caixón, entonces sí que habría que xustificalo. Esas actividades teñen que justificar un 75% polo menos de perdas con referencia ao semestre anterior á situación do coronavirus e non en todas as actividades é fácil que cheguen a cumprir eses requisitos e despois que non en todas as actividades é fácil que se podan acoller ao que está dicíndose polos medios. A estas alturas do ano a situación complícase aínda máis, ao coincidir tamén co peche do trimestre e o inicio da presentación da declaración da renda. Entonces temos un problema gordo a nivel de tempos porque o 15 de abril está aí, a porta da esquina, non temos ainda nin as facturas e, claro, el trimestre hai que presentalo sí ou sí, cos datos que podamos conseguir. Unido a maiores, claro, de que o Estado está lle dando moito bombo á declaración de renta e a renta empezan ya, pero, claro, nos faltan os datos e se nos acumula bastantes traballos administrativos. O elevado ritmo de traballo hai que sumarlle outro inconveniente: a falla de información e os cambios que día sí e día tamén establece o Goberno. Os teléfonos de contacto que temos a disposición, digamos, nosa, pois están totalmente saturados, é moi complexo e difícil que nos collan o teléfono para realizar calquer tipo de consulta, e que, claro, aínda por riba, a xente quere oír o que está escoitando todos os días na tele e na radio, que é que todo o mundo vai ter dereito ao cobro das axudas e que ningunha persona vai quedar desamparada.